Ao longo da historia, a cidade da Coruña foi considerada como un punto estratégico, lugar de paso para algúns, fogar para moitos outros, e que precisamente a cidade foi testigo do paso de moitas comunidades. Algunhas deixaron unha pegada evidente, mentres outras permaneceron en silencio. La comunidad judía de Coruña es una de las que menos documentación tiene, pero sin embargo tiene los suficientes restos arqueológicos y materiales como para asegurarnos que existió una comunidad. La primera discusión que se plantea respecto a Coruña es en qué momento llegaron los judíos a la ciudad de Coruña. Y hay bastantes teorías. Hay teorías de que fueron los judíos ingleses que cuando se expulsaron de Inglaterra vinieron aquí. Hay teorías que dicen que se vinieron y se instalaron en la zona de la Torre de Hércules. Pero realmente, hasta que no se funda la ciudad de La Coruña, no se puede hablar de una comunidad judía en A Coruña hasta que existe la ciudad. La arquitectura judía no existe como tal. El pueblo judío es un pueblo que estuvo disperso a lo largo de toda la historia por diferentes zonas de Europa y de Asia, y por lo tanto ellos lo que hicieron fue adaptarse a las construcciones de los sitios donde llegaban. Después, la distribución de los judíos dentro del núcleo urbano donde están viendo, una vez que ya han llegado, vamos a suponer, a Coruña, un grupo de gente, lo que sí hay es una tendencia a agruparse. Es decir, sigue pasando en la actualidad. ¿Por qué en Nueva York existe el barrio italiano? ¿O por qué existen los barrios chinos? Porque la gente de una misma cultura trata de vivir juntos para conservar su identidad. Entonces, los judíos sí que intentaron vivir juntos, que además ya tienen unas peculiaridades de vida un poco difíciles de mantener, pero nunca fue un gueto, nunca es entendido como una zona exclusivamente judía. Vivían mezclados judíos y cristianos. En todas las poblaciones donde hay un grupo más o menos grande de judíos viven mezclados. Lo que pasa es que hay una calle donde viven mayoritariamente más judíos. Entonces, eso es lo que se llama la calle de la judería. Y en esa calle de la judería, la calle principal de la judería, no solamente en Galicia, hablo tanto en Castilla como en la península como en Europa, en la calle principal de la judería estaba la sinagoga. Ese concepto de rúa da sinagoga, probablemente en 1484, cando falan deste lugar, está facendo referencia á existencia dun templo, unha casa de rezo para unha comunidade hebrea. A data, digamos, dese documento é moi importante porque é anterior á expulsión dos xudeus, producida en 1492. E logo, hai outro documento que indica a existencia dunha xudería preto do barrio ou da colasión da parroquia de Santa María, cerca de Porta de Aires. Claro, o concepto lonxe, preto, cando camiñando chegas en 2 minutos desde Porta de Aires a esta rúa, pois é un concepto indeterminado. O importante, o interesante é que indica que está na colasión ou no barrio da parroquia de Santa María. No hay forma exacta de saber cuánta población tenía una comunidad. Solamente se puede hacer un cálculo muy aproximado en base a los tributos que pagaban exclusivamente los judíos. El problema es que solamente tenemos datos para desde el año 1464 en adelante y no para todos los años. Entonces, la cantidad más grande sería en el año 1464, que estaríamos hablando de 95 familias, porque Coruña tiene que pagar 4.270 maravedíes. Estaríamos hablando que en el momento de máxima población habría 570 individuos sometidos a tributación. Es decir, gente que paga. Después había gente que estaba exento. Los muy, muy ricos de la sociedad no pagaban, los pobres no pagaban, las viudas tampoco pagaban. Entonces, bueno, vamos a imaginar que estos son el 50% de la población. Aún estaríamos hablando de menos de 200 familias. En el momento de máxima recaudación, después va disminuyendo
En el año 72 pasa a 40, en el año 82 pasa a 30 y a partir de 1484 estamos hablando de 11 familias. O sea que según va avanzando el siglo van disminuyendo la población judía, que también es normal. Aínda que fosen unha pequena comunidade, deixaron un rastro imborrable. O contexto das laudas hebreas entra nun contexto dun achadego casual. É dicir, estas tres lápidas xudeas apareceron na zona da Palloza, no Concello da Coruña. Estaban facendo unhas obras para, concretamente unha cimentación para facer unha fábrica de salazón na zona do Porto, o que hoxe día é parte do Porto. De feito, temos algunhas referencias topográficas concretas, existen varios planos que nos marcan claramente esa antiga salazón cando se construiu, e mesmo hai algún plano, por exemplo, a xeografía do Reino de Galicia de Carrera Candi, no que se pode ver perfectamente detallada a salazón e un pequeno promontorio, un illote, ese illote dos xudeos do que vos falaba antes, que desapareceu posteriormente. 4 anos despois da localización destas pezas, que foron concretamente en 1869, no 1874 existen uns planos duns enxeñeiros que estaban facendo precisamente uns proxectos para esa zona do Porto e apareceron de maneira casual estas tres pezas. Supoño que sería un descubrimento bastante interesante, sobre todo porque abriu unha brecha dun contexto moi determinado, que é a época xudea, da que non había moita documentación, nin había moita información ao respecto. Si temos moi claro que esta zona era unha zona de cementerio, xa que os cementerios normalmente nas épocas, nestas cidades xudeas, nestas cidades medievais, estaban fora do seu contexto. Esta cidade, en concreto esta xudería, estaría na zona da Cidade Vella e fora dela estaría ese cementerio. Xusto enfrente da chamada Illa dos Xudeos, é dicir, esta toponimia xa nos está facendo unha relación moi clara e moi directa, non? Así que, aparecen estas tres laudas, estúdianse no seu momento, son tres pezas de tres personaxes diferentes cunhas inscripcións moi determinadas. Estas tres, en concreto, teñen todo o seu perímetro marcado, non están completas, só unha delas o está. Dependendo de cada un dos exemplos, teñen as inscripcións máis desarrolladas ou menos. Por exemplo, a de Abraham ten un pouquiño máis en forma de L, esa inscripción. A de Doña Seti un pouco máis completa tamén, ten unha inscripción no seu perímetro máis detallada, pero, por exemplo, a de Dona Justa pon simplemente eso, Dona Justa, na zona da cabeceira. É dicir, que son unha mesma tipoloxía, pero con diferente desarrollo. Que pasou con elas? Pois pasou que se estudiaron no seu momento, sabemos que quedan na Coruña durante un tempo, xa que non están rexistradas no Museo Arqueolóxico Nacional ata anos despois, 1894. Entran ali, estas tres pezas, inventaríanse como unha doazón neste ano que vos dicía, e foron para lá a través dun mandato dunha orde do Ministerio, lóxicamente. Sería complicado, non imposible, por suposto, pero sería complicado facer o traslado desas pezas para a Coruña. Pero o que sí se podería facer serían unhas réplicas exactas, que polo menos darían testemuño desas importantísimas pezas, xunto con outras moitas da nosa historia que están depositadas no Museo Arqueolóxico Nacional. Las profesiones que, en general, que ejercieron los judíos fueron, básicamente, un grupo privilegiado de judíos, gente con mucho dinero, se dedicaban a la recaudación de rentas, porque las rentas le generaban mucho dinero. Recaudación de rentas, profesiones administrativas, que era ser mayordomo no el mayordomo que vemos ahora, sino el responsable de la casa en todos los asuntos financieros, se llamaba mayordomo. Eran judíos. Luego había un grupo grande de profesiones intermedias, que serían médicos, sastres, zapateros, comerciantes, y luego finalmente pobres. Hay listados de gente pobre que no tiene profesión, normalmente viudas.
De las profesiones que se identifican en Coruña, dentro de las pocas profesiones, pocos documentos que hay, sabemos de un don David, que tenía una nao, dice, grande y bien fornecida, con la que exportaba pescado al Mediterráneo. Otro de los personajes, las profesiones que se supone que había en Coruña, que por lo menos, si no fijos y por lo menos temporalmente, era el iluminador y el de la Biblia Kennicott, que fue el que realizó los dibujos, y el escriba que escribió la Biblia Kennicott. Se sabe que fueron dos personajes porque así está recogido en la Biblia, uno en los dos colofones, tanto el iluminador como el del amanuense. A Biblia Kennicott é unha obra, un manuscrito copiado da Biblia hebrea que é considerada como unha das obras maestras do arte sefardí medieval. Coñécese co nome de Biblia Kennicott porque foi Benjamin Kennicott, que era coengo da Catedral da Iglesia de Cristo de Oxford, o que recomendou aos administradores do legado Radcliffe que a compraran e despois foi transferida, penso que en 1872, á Universidade de Oxford, á Biblioteca Bodleian, que é onde se atopa na actualidade. Os orixes da Biblia parece ser que teñen que ver co que un rico xudeu que habitaba na cidade, que se chamaba Isaac de Braga, pois coñeceu aquí a Biblia de Cervera e intentou mercala, pero os seus propietarios non xa quixeron vender. Entón, el encargou a súa copia a uns artistas, a un calígrafo e a un iluminador que a fixeran e que fora moito máis rica que a de Cervera. Coñecer que foi da Biblia ao longo dos anos é bastante complicado polo feito de que os xudeus foron expulsados de España e non se sabe moi ben que foi dende que foi compilada en 1476 ata 1770, que foi cando Benjamin Kennicott recomendou a compra aos administradores do legado Radcliffe da Biblia. Non se sabe moi ben que foi dela. Non se sabe se saleu de España cos xudeus, se permaneceu na Coruña, se foi a outro lugar. O certo é que non temos claro que pasou durante ese tempo, aínda que a súa conservación foi moi boa. Na Cidade Vella temos outro testemuño que proba a presencia xudía, o elemento que configura toda unha comunidade. Probablemente porque a cota é esta. Claro. Entón levanta. Se carga o dintel. As primeiras excavacións estuveron vencelladas cun proxecto de rehabilitación que tiña por obxecto a demolición do edificio e a subida de 2 plantas. Tiñamos a constancia oral da posible existencia dun micvé neste edificio, co calo que propuxemos á propiedade naquel momento a necesidade de realizar sondaxes valorativas en toda a superficie do edificio, tendo en conta que se iba a demoler na súa totalidade. Nunha desas sondaxes apareceu o arranque dunha bóveda de canón, se ben non aparecía o que era realmente, pero sí que nos serviu para intuir e fose o micvé. Nese momento hai un parón no que son as intervencións arqueolóxicas, ata que o edificio, vendo que a súa importancia histórica foi mercado polo Concello, xa o titular, o que decidimos foi facer unha excavación para identificar esa estructura en bóveda de canón. Bueno, pois ao final fixemos o baleirado desa estructura e o que nos apareceu foi unha construción que a día de hoxe reúne todas as características dun micvé. A primeira característica é que o vaso ten que estar tallado na rocha. Eso fai que a construción non se poda trasladar desde este edificio a outro. Digamos, queda aí, está fijo.
A segunda característica é que a auga ten que ser ou ben de choiva ou ben de manancial. No caso do micvé da Coruña, a auga é de manancial. A terceira das características é que ten que ter unha capacidade de auga mínima, que neste caso serían 762 litros ou ben 40 seas se o denominamos co sistema de medición que se utiliza no mundo hebreo. A cuarta característica é que o sistema de baixada, as escaleiras, ten que ser o suficientemente ancho como para impedir que ti te manches, porque ti, cando entras para facer o baño, entras limpo, non te podes manchar, entón a anchura da escaleira ten que ser o suficientemente ancho como para que ti non te manches. A quinta característica é que cando te mergullas, cando fas os baños, non te fas, como se pode decirse, por parroquias, sino que te tes que mergullar totalmente. Ben, o resultado das intervencións o que nos indica é que moi probablemente teñamos un micvé, o que non sabemos é se vencellado ese micvé existe unha sinagoga, co cal o obxecto de estudo xa non vai ser o micvé, senón que o obxecto de estudio vai ser o edificio. A idea é estudiar o edificio en dous ámbitos. Un en subsolo, primeiro, que é identificar os restos de muros que poidan estar soterrados debaixo do solo da actual casa, e logo facer unha limpeza dos muros da fachada, tanto exterior como interior, para poder facer unha lectura das diferentes fases construtivas do edificio para ver cal foi a súa evolución a nivel construtivo, e logo, cos datos que temos documentais e arqueolóxicos, tamén a súa evolución cronolóxica. El final de la presencia judía en Coruña se sitúa obligatoriamente en 1492, cuando los reyes católicos ordenaron salir de sus reinos a todos aquellos que no estuvieran bautizados. Son dos las rutas de salida conocidas. La ruta sur, que es la ruta de Orense-Tui para pasar a Portugal, y la ruta norte, la ruta marítima, que sería por el puerto de Coruña. Importante es saber que Coruña fue una vía de salida de los judíos, que salían con destino a África, como fue habitual. De hecho, ahora el Archivo Nacional de Jerusalén se está nutriendo de todos los archivos del norte de África, de personas judías que estuvieron en el norte de África. Por lo tanto, bueno, es razonable que salieran hacia África y que no se cumplió la ley que prohibía a los judíos sacar sus cosas de valor. Los que se quedaron, ¿qué haces? Borrar todo tu pasado judío, lógicamente, para poder sobrevivir y ser más cristiano que nadie. Entonces, se sabe de familias, bueno, no aquí en Galicia, en Castilla, pues que después esos judíos eran los que daban más dinero para capillas, los que daban más dinero a la iglesia, los que estáis siempre. ¿Por qué? Porque tienes que demostrar que te has integrado y que eres cristiano. Ya estaba la Inquisición en marcha. Entonces, claro, tienes que demostrar que eres súper cristiano. Entonces, ¿qué haces? Borras todo tu pasado judío. Intentas borrar todo tu pasado judío, por lo menos. Los que se fueron, que hacen llevarse todas sus cosas importantes. Es decir, te llevas la Biblia, te llevas, no sé, estaba prohibido, pero estoy segura que se llevaban joyas, que se llevaban todo lo que podían, ¿no? Entonces desapareces, claro que desapareces, pero no porque haya una voluntad de hacer desaparecer a los judíos, sino porque realmente desaparecen de la vida municipal. Los que quedan son cristianos, los que se han ido, no han dejado nada atrás, y bueno, después se puede seguir la pista por alquileres posteriores. La Inquisición, con mucho cuidado, también se puede seguir las pistas, pero con mucho cuidado. Nos restos atopados na Coruña, vemos os esforzos por sobrevivir dunha comunidade que intentouse eliminar da memoria colectiva. E lembramos que a historia nunca pode ser completamente borrada. Ya salió de la mar la galana, ya salió de la mar la galana, con un vestido de firma blanca, ya salió de la mar, ya salió de la mar la galana, ya salió de la mar. De la
siempre feliz.